As noites de Caudal Fest. Esta será a alternativa musical e cultural que dende o 13 ata o 20 de setembro chegará á nosa cidade a través dun novo formato. Con sillas, con 3 metros cuadrados por persona, mantendo as distancias mínimas de 1,5 metros que o que se nos indica, e con distintas outras medidas de seguridade como control de acceso, control de temperatura, o control de acceso con carrís separados de acceso de saída, con tamén pautas de entrada, con puntos de desinfección. Un ciclo exclusivo de concertos con aforo limitado que se repartirán en 2 escenarios ao aire libre na Praza de Augas Férreas, en a explanada do Gustavo Freire, ata donde chegarán artistas de renome como Izal, Amaral, M-Clan ou Dorian, entre outros. Son 12 concertos con artistas tanto nacionais como galegos e que terán pues, un aforo máximo de 800 persoas. Unha ampla variedade de estilos musicais nesta nova alternativa ás noites de Caudal Fest, que abrirá a súa venda de entradas o vindeiro luns a partir das 12 do mediodía na web www.caudalfest.es. Artistas nacionais, galegos e locais poñerán neste ano típico a última nota musical do verán.